Ola a todos, que tal, como estades? Tendes gana de festa de botar unha peza? Porque a min dixeronme que o grupo que vos imos presentar esta noite en Alalá é un deses grupos que te fai bailar na punta do pé. Son 7 mozos, novos, guapos, solteiros. Eles din que fan algo así entre unha gaiteirada feliz e as cantigas de escarnio. Gustalle tocar ao vivo e gustalles moverse. Tanto que nas súas letras, nas dos seus discos, un pode atopar temas do cancioneiro popular, poemas de Rosalía de Castro ou temas de composición propia nas que falan de celurosas, arcolitos e caciques. En fin, que estou falando do grupo que empallou e que está, ademais, preparando o seu terceiro disco. Está a piques de sair. Esta noite ímonos adiantar e ímos escoitar parte deses temas do terceiro disco de que empallou. E ímolo facer aquí, neste pub que se chama Miudiño. Estamos en Ourense. Quedades? Aquí estamos e aquí nos quedamos, a quentura da cidade das Burgas, o lugar elixido pola tropa que empallou para facernos un adianto do que vai ser o seu terceiro disco, que se vai chamar Polo Aire. E polo aire tamén imos comentar os principais ingredientes deste grupo que se formou alá polo 99. O primeiro, un estilo moi peculiar, que xa daquela definían como música tradicional progresiva. Despois, o afán por dicir cousas, as que lle preocupan, as boas, as malas, as que ven, as que senten, con letras cargadas de poesía e de ironía. E o terceiro, a troula incontrolada, un mal que contaxian a quen se lles achegue. A culpa de todo ten a música. Vivo da música, vivo para a música, vivo coa música, dedico as 24 horas do día a música. Todos os tipos de música, desde o jazz hasta o folk, significan pois todo o que aprendín desde pequeno e o que me quero dedicar. Prácticamente unha profesión, porque me dedico a tocar e tamén estou traballando para a Asociación de Gaiteiros. Porque toco instrumentos nun grupo, en outro grupo, como que teño un estudio tamén, son técnico de son e a música é todo para min. Ir a tocar con que empallou é unha maneira de ir de festa, pasalo ben e normalmente chegar a casa con máis cartos que marchei. Eu faría un alegato en favor da tradición e menos do folclore, que a veces é o que realmente se está potenciando. Se valeu desde os tempos inmemoriais para facer a festa, a música tradicional, por que non vai valer agora? Non te troco miña rula, non te troco meu amore, nin pola prata da lúa, nin polo ouro do sol. E o sol prende nunha liña, as estrelas nun cordón e lúa con fío de seda, a ti no meu corazón. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mas que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen, non, por riba de non. Empallou son pura mestura. Para empezar, naceron cun pé nas praias do Morrazo e outro nas montañas do Incio. Eran anos nos que sobraba enerxía, gana de tocar e ilusión, pero cartos, o que se di cartos, non había nin para comilonas nin para estilistas, así que cada quen tiña que amañarse como podía. Só eles e a música, as muiñeiras, jotas e valses que facían ferver o ambiente de todo tipo de locais de Galicia e de fora, sitios grandes e pequenos, con tearañas ou cortinóns, con escenario ou sen el, ata chegar a meca dos músicos, o Festival de Ortigueira, cun cheo que botaba por fora. De todo disfrutaron e de todo aprenderon. Comezaron a pedir caciques pero con limón, a brar en contra do champapote, por exemplo, pero sen deixar de tocar o tempo unha peciña aprendida nalgunha aldea. Así son eles, rabudos, comprometidos e sensibles. Tamén son máis cousas. Claro que se queredes descubrilas, podedes botar un ollo á súa páxina web. Falan deles, dos concertos, do seu xeito de tocar, de entender a música, dos discos.
Por certo que aquel primeiro traballo que levaba o nome do grupo chegou a ser número 1 da lista dunha emisora radiofónica de Atlanta, nos Estados Unidos. O éxito evidentemente sorprendeunos, pero non se llo subiu á cabeza. No segundo andiveron estremoniando como os nenos, facendo trasnadas musicais con temas serios. Que vai pasar co terceiro? Saberédolo en breve, cando lancen polo aire os seus novos temas, como sempre comprometidos, como sempre con melodías e arranxos de calidade e como sempre ca voz do poeta do Morraso, Guillerme Ignacio. Estamos precisamente no querido Morraso de Guillerme, na parroquia de Beluso na que se criou e na que lle foi dando forma a súa creatividade, porque el é un dos compositores do grupo, ademais de mestre de música e de namorado das cousas fermosas da vida, como esta praia. A praia forma parte da miña vida por todo, é dicir, o recordo máis forte que eu teño grabado desta praia de rapaz, bañándome aquí 2 horas seguidas, buceando, collendo pineiras, flipaba con esta praia, sempre flipei. Do Morraso, de pura cepa, pero non, son do Morraso de adopción, claro. Meus pais viñeron do interior, viñeron do Deza, de Lalín e da Olada, respectivamente. Entón, pois tamén me criei un pouco con un pé aquí e outro ali. A miña familia materna sempre foi moi aficionada á música e miña avó e miña nai sempre foron moi cantadeiras, aprendendo cantigas e cantando e sí, creo que me comezou por aí. Comecei tocando a frauta de miña nai, tiña, non sei, 11 anos ou así, e collía, empecé a estremoniar e eles poñíanme fuxan e poñíanme en Milladoiro, porque era o que escoitaban eles daquelas, non? Os 70 e 80. Daqui, deste anaquiño de mar, saca Guillerme parte da forza, da inspiración e da enerxía que precisa para compoñer e para cantar, porque non nos negaredes que no escenario este home como unha treboada de verán que non para de moverse. Sin embargo, aquí na praia da Cunchosa, vólvese, como diríamos, máis tranquilo e ata disposto a pararse en cada detalle. Hai por aquí unhas floriñas brancas que son precisamente erva de namorar, que a lenda, pois se alguén non sabe aínda a estas alturas, di que hai que coller un ramiño, poñerllo á persoa que queres que estea contigo nun peto. Xa me pregamos namorados pois por motivos evidentes, está moi recollidiña e agora mesmo hai 2 parellas, as cales estamos infortunando, pero bueno, quedaste mirando para a illa, así co vento de fronte, mirando bater as ondas, aí botando escuma, é impresionante. No inverno sobre todo, no inverno é unha pasada, como bate aquí o mar. É un verdadeiro luxo, temos un país que é unha maravilla. Quen Pallou é o proxecto musical máis importante da miña vida, claro. Facía moita falta, non? E ainda fai que os grupos de música folk e tradicional pois se preocupen pois por iso, por buscar a festa. E que a xente entenda que a música tradicional é para facer festa, non? Quen Pallou iniciou, digamos, a súa andadura profesional a raíz dun concurso, non? Dun concurso que organizaba un pouco Radio Obradoiro, sí, creo recordar. Sí. Fostes elixidos gañadores, grabastes un disco. Ese primeiro disco, eu oín por aí, que estivo de número 1 nunha lista americana. Como foi isto de estar de número 1 dunha lista americana? Mandouse o disco a esta emisora en concreto, a WRAS de Atlanta. E gustoulles un tema, Moreniña, e foi número 1 pois, das súas listas de música folk, ao lado de grupos folk de todo o mundo, sobre todo do mundo occidental, non? De Europa e América. Clubs, non? Sí, a eso verdade co primeiro disco. Co primeiro disco. E claro, chegou o segundo disco e dixo Guillerme, pois xa que cantaba eu algún ano primeiro, pois no segundo, a máis. Cantabas un montón de pezas no segundo disco, non? Sí. Bueno, quixemos apostar pola voz e, bueno, tocoume a min. É dicir, os que estamos no grupo, pues, non podíamos contratar a ninguén máis. E había que, porque xa somos moitos. E os outros cantan fatal. E había que buscar a alguén e, bueno. Escoitando as letras, son oi falar de celulosas, de alcoholitos, de caciques. Pois, ti estás dicindo que nos fala un pouco das cousas de todos os días, as cousas que hai no mundo, que nos preocupan, as cousas boas e as malas, e hai cantigas de amor, e hai cantigas de felicidade, e hai cantigas de escarnio e maldicer, de botar sapos pola boca, porque hai circunstancias que o requiren. Sempre, ou boas e haberá, quero dicir que ninguén pense que vamos deixar de dar brasa por
por circunstancias políticas, porque non é así. Non nos movemos por circunstancias políticas, senón por circunstancias sociais e da nosa vida diaria. Sodes un grupo que gañades nas distancias curtas, entendámonos. En directo. En directo e en vivo, non? Sí. Que vos gusta tocar en vivo, por qué? O que máis chama, non? O que máis triunfa, o que máis gusta, o noso directo, incluso máis que os discos, ainda que os fasto con todo cariño, pero creo que eso, que o directo é un dos nosos puntos fortes, porque facemos unha música moi de directo, moi festeira. O ter o público aí a 2 metros diante nun pub ou nun sitio pequeniño che dá un calor e unha proximidade que é máis complicado de conseguir en concertos máis grandes, porque non tes o público aquí, o tes ali. Decides vos entre unha foliada nunha baiuca e un gran festival, entre unha gaiteirada feliz e unha cantiga de escarnio. A ver, explícademe isto. Iso é o que vos chamades música tradicional progresiva. Sí, bueno, eso é un término acuñado. A verdade non sei quen o acuñou inicialmente. No, tampouco sei quen o acuñou. Pero é un término que nos leva, así... nos leva acompañando xa unha temporada. Bueno, creo que nos define máis que polo termo en sí, pola contradición que supón o tradicional progresivo. En certo modo somos un conglomerado de cousas contrarias e a vez unha contradición en sí mesma por ele. Vale, entón, atentos todos a Manuel. Este que anda acelerado daqui para lá é Xulio, sempre pendente de non perder ningún minuto de clase. É mestre de música e mantén permanentemente o ritmo e o entusiasmo. Por algo, seus alumnos chegan puntuais e atenden a todas as súas propostas. Normal, porque ter un profe así é un luxazo. Por iso eles, cando se poñen, tamén saben devolverlle parte da entrega do talento que lles transmite. Aí vai. Impresionante. Nunca lle sairá cerebro. As primeiras clases de música foron cando era moi pequeniño, con 8 anos. Eu empecé tocando piano clásico de toda a vida en conservatorio, Bach, Mozart e todos os clásicos, que foi precisamente gracias ao que acabei de profesor de música, claro. Das primeiras clases, o que recordo era unha sensación de relaxación e de liberación. Ao principio sempre dá un pouco de medo do instrumento cando non o dominas, pero en canto te sientes tocando é como se desconectaras do que tes ao redor, todo se desconecta, estás simplemente co instrumento, co sonido, e era o fantástico, que calquera cousa mala que me pasara sempre podía desconectar a través de tocar. O Savillán faise, sobre todo no norte de África, é unha forma de improvisación colectiva. 40-50 persoas tocando, todos tocando sin vez a vez. Ritmos africanos, galegos, brasileiros, ritmos de todo o mundo que fan tremer o Instituto de Cangas. Os yembés, as darbucas, os timbais toman posesión do salón de actos. Que non sabedes cal e cal, non importa, iso queda para outro programa. O caso é que os alumnos sí que o saben. Primeiro só lo que vamos a facer é un repinique.
que é o máis complicado de todos, por certo. Es siempre a la contra. Vamos, 1, 2 y... Cos malleres ates un poquinho máis de liberdade, porque son xente que, bueno, xa leva 4 ou 5 anos dando clase de música, entón, pois, xa teñe máis coñecementos, teñe máis iniciativa a hora de facer cousas, e che permiten facer cousas un pouco máis saídas do que o estándar, por así dicirlo. Nos primeiros anos tens que traballar, pois, que aprendan a ler música, que aprendan a tocar cousas moi sinxelas para que non se lles complica a existencia, bueno, eso, é un proceso que vai dende unha iniciación máis ou menos estandarizada ata que, bueno, cando chegan os últimos cursos, pois poden permitirse facer cousas un pouquiño máis fora do que a música clásica se cadra ou os estándares musicales. Se permiten un poquiño máis de liberdade. Una terra nosa falta por un fillo a súa nai, por isto somos levados ai, levados do mar. Cal sería o segredo de que empallou? Eu creo que frescura e arranxos bons, bueno, penso eu. E eso, sobre todo frescura nos concertos. E é un grupo que funciona tanto como para festivales grandes, como para unha festa de pobo, como para un auditorio, porque ten a frescura e ten os arranxos bons. Un pouco esa facilidade para facer música xuntos bonita, ¿no? E con fundamento un pouco. Eu penso que eso crea unha potencia en directo bastante boa. A parte da mestura, esa que falan tamén, engadirlle o tema do puntiño festeiro, que mellor por eso decía da comparación cos tempés, ese puntiño festeiro do directo e de que parece que estamos de cachondeo normalmente, entonces pois a xente... Baixamos ao final, baixamos a tocar en medio do público e convirtese ao final un rollo moi cercano a xente. Como se ve cando ves aí a todo? Pois a adrenalina de todos, eu penso, non? Xuntádela toda? Sí. Mi madre. E se proseta a través de Guillerme, que adrenalina pura. Cal é un momento así do que ti máis disfrutas? Dice, ahora, aquí. Para min quizás as comidas. As comidas? Sí, as comidas xuntas están moi... Ten bo apetito, Roy. Sí. En peligro. Ten bo dente. E para ti? Home, eu, independentemente do grande que sea o aforo ou tal, eu creo que o importante é a xente. O sea, pode logo chegar a pasar tamén en Ortigueira con miles de persoas aí, claro. Que aquí un pub ou un garito pequeno, se a xente responde, pode ser un concerto estupendo. Como andades de caché, falando de caché? Ben, gracias. Cobrades moito? Bueno, penso que bastante pouco para o que é ahora un caché de un grupo destas características, de 7 personas que veñen cada unha dun sitio de... Cal é o caché dun grupo de 7 personas que veñen un sitio a tocar? O sea, que vamos que recontratar. Entre 3.000 e 4.000. Sí, creo que sí. Por aí anda con sí. Bueno, pues pode decir unha... O que pasa que despois pasa de sempre, non? Sí, que sempre se negocio. Nunca para subir, non sei por qué. Sempre para baixar. Cando un sube ao escenario e non consigue...
Pois o tomas, bueno, eu o tomo como un ensayo. Pasou algunha vez ou non? Sí, ten pasado moitas veces. Hemos feito unha vez un concerto, non me acordo onde era, creo que en Ourense. Era unha festa dos vellos, así que foi a hora de marchar, non sei quen dixo por megafonía que iba a salir o bus dentro de media hora e arrancaron inmediatamente, non fora ser que perderan o bus. E quedámonos cos rapaces da organización, que creo que eran 5. Bueno, o concerto non sei se sería maravilloso, pero pasámoslo oportunamente. Que foi que será, din que temos lingua, será verdad, será verdad, será verdad. Xa calla pra fora, non agoches máis. Xa levábamos ben tempo fodidos por 20 anos, cun aquilo de que había que falalo castejano, cun aquilo de que había que falalo castejano. Pero o povo nunca quixo que lle trocaran a fala, dicindo que a súa é boa e que a nosa é a mala, dicindo que a súa é boa e que a nosa é a mala. Que será, din que temos lingua, será verdad, será verdad, será verdad. Se calle pra fora, non agoches máis. Moito traballiño deu e que triunfara a razón, pra poder usar a lingua que nos sai do corazón, pra poder usar a lingua que nos sai do corazón. E agora que xa podemos con liberdade empregala, non lla falamos as nenas, non se xa que saian parvas, non lla falamos as nenas, non se xa que saian parvas. Usan na vila, no Corte Inglés, usamosla todas como ten que ser. Usa o tío Xan e o abo Miguel, usamosla sempre, usa ti tamén. Que se a nosa terra nosa fala tamén. Mira ti se somos ricos, inda que algún non se entere. Mira ti se somos ricos, inda que algún non se entere. E así que sei que che diga que non lle gusta o galego, ti dille non te preocupes, que por ti xo falo eu, pero inda boa vergoña non sabe o que de teu. Botalle a la xafa e non rabear, con todo dereito queremos falar. Dilles que non foi como eles di, que en galego sempre quixemos vivir. Botalle a la xafa e non rabear, con todo dereito queremos falar. Dilles que non foi como eles di, que en galego sempre quixemos vivir, que en galego agora queremos vivir. Mirade que cousa máis curiosa. Saímos do sol do Morraso e chegamos á neve do Incio, todo no mesmo día. Pois nesta fermosa paisaxe de típica estampa navideña viven os Maceda, do Incio de toda a vida, de que empallou desde que se formou, e irmáns desde que naceron. Xuntos e ben levados, sobre todo a quentura da lareira, cun pouquiño de pan, de chourizo, un anaquiño de xamón. Ai, cantas festas se farían aquí. Pois moitas, porque para iso arranxaron este local. Restauraron eles mesmos para gozalo cos amigos, para enchelo de artiluxos e obxetos con historia, porque cada peza ten o seu conto, real ou inventado, tanto ten, pero mellor que eles nos conten algún. A ver, Roi, un exemplo de algo tradicional. Estos se usaban nas lareiras, entón andamios, señores telespectadores, que se usaban na lareira para enganchar o pote que vedes ali con isto que é a garmalleira, pero os usos modernos son de outro tipo. E sirve para apoiar cubalibres ou viño, depende, non? Isto é o que chaman os antropólogos un eslabón perdido. Que isto foi o que faltaba entre a transición do zoco e a catiusca actual de goma. E despois temos aquí a auténtica pandereta, que a que gravou Leilía o primeiro disco. Recuperado dunhos tunos. A nós, cando la regalaron, dixeron que gravar o primeiro disco con esta pandereta. Nós non chegamos a confirmar se é certo, pero por si acaso temola aí. Están chamando de Leilía, que dicen que non. Con mucho cariño para los televidentes. Vamos. Vale. Isto é do próximo disco. É un anticipo. Nos aquí nacimos e aquí nos fixemos, igual ten que marcar bastante do que
do que despois reflexemos na nosa música, non? Isto é un sitio pequeno, tranquilo, que deixa bastante tempo para tocar e non tes problemas cos veciños. Ojalá houbera máis veciños, ainda que non fuera con problemas, claro. Aquí houve moita tradición de música, houve bandas de música e houve moitos grupos de gaiteiros. Aquí, pois, cando no Valdoencio non había unha casa na que non houbera algún músico. E sempre houve moita inquietude, ademais, por a formación dos músicos. Nós non somos famosos, porque en moitos casos o que se pode chamar fama, que é que coñecen un grupo, moitas veces coñecen o grupo. De feito, temos pasado algunha anécdota de xente que nos ven a falar do grupo no que estamos sin saber que somos nós. Unha vez, non sei como falábamos, digo, non, son do INSI e tal. E dixeronme, eu no INSI coñezo un acordeonista moi guai que toca en Compallou. E digo, hostia, pois sí, é veciño aquí. Non queremos encher así sitios moi grandes, gustan máis sitios pequeniños. E o agobio das fans e todas estas cousas. Home, bueno, tampouco é tanto, a verdad. Bueno, algunha verá por aí, ou por aí que hasta tiñades un club de fans. Ou vino no vosso foro que alguén asinaba a presidenta do club de fans de Quempallou. Eso, son rumores, todos son rumores. Ai, son rumores. Xosé bancario, non? Digo así con esa cara de bueno. E Roy traballa para a Asociación de Gaiteiros. Para a Asociación de Gaiteiros, sí. Falando da Asociación de Gaiteiros, creo que andades a reivindicar algo por aí, non? Que andades facendo xuntanzas, que reivindicades? Sí, bueno, de todo. Condicións dignas para os músicos. Saber que todos os gaiteiros que van a tocar a calquer romería, por pequeno ou por grande que sea, vayan nunhas condicións laborais e salariais dignas, máis dignas do que está pasando en ocasións. Pero falamos só para gaiteiros ou sería aplicable a... En xeral, o que pasa que quizáis no que é a música, o mundo dos cuartetos, quintetos, as alboradas, a xente que fai música na rúa é o que está un pouquiño máis deixado, non? Que vos estás forrados, non, Xosé? Dos primeiros que empallos quedades 3 e o resto foron novas incorporacións. Foron incorporando. En que máis evolucionastes? É certo que fostes ampliando o número de pezas compostas? Sí, ahora prácticamente, tamén, non? sí, prácticamente son todas compostas e cantadas. Cantadas porque nos plantexamos nun momento que nos apetecía dicir cousas. A ver, que cousas queríades dicir, Xosé? A verdade é que hai moito que decir. Neste país, sobre todo, hai moito que decir. E a veces non é tanto estas cuestións xerais que os políticos tratan así por riba, como pequenas cousas que pasan na vida diaria e a xente síntese identificada con elas. Vivimos nun país un pouco cacique, porque somos dunha cultura, por desgracia, bastante cacique. O que pasa é que falar dos caciques en xeral queda así, como moi emblemático, pero a veces hai que sinalalos. Pero con naturalidade, para que a xente se sinta identificada, que saiba o que ten ao seu alrededor. E que a veces, pois, esa xente empece a tomar conciencia do que fai e de que ten que vivir na realidade actual. A xente do rural está un pouco, a pesar do que nos digan os políticos, estamos un pouco de lado, están aí, as políticas están centradas hacia as cidades, en concentrar a poboación, e os do rural, que estemos aí para os turistas, basicamente nos destinan ao turismo. Última pregunta, quen é o máis ligón? Deixámoslo para os fans ou... Tivemos tempos moito millores, a verdade. É tristísimo. É que os anos... Os anos, querido Roy. É que agora xa estamos... Xa podes dicir ligón, se xa... Estos teñen moza a maioría. Que cousa triste, Roy. Quedo eu que me quedo... Hai que decir que o que queda libre aquí é este Roy. É quen queda, libre. Ala, imos tocar. Imos tocar cierta de noite. Sucos dos que ten xermolado a semente da nosa cultura, da nosa fala e das nosas tradicións máis ancestrais. E por os que aínda paga a pena que sigamos na xeira a bo fe, facendo sucos direitos con regos ben tortos. Queres chegar ata onde eu estou, pensando que adivinarás quen son, pero non sabes que os teus camiños nunca te levan cara onde eu vou, nunca te levan cara onde eu vou. Non quero cacique, non quero cacique.
veña que esta sabédela, Ti é la nube que nos nega o sol, unha promesa que nunca chegou. Os teus favores xa non chos quero, Maite, dai que non nos das calor, Maite, dai que non nos das calor. A ver, como de chavales, 1, 2, 3, non quero, quero cacique, non quero, quero cacique. O noso arpista de luxo, vende Marín, e chámase Xulio Abad. Sementasme do teu arredor, aproveitando a tua condición, e dixe un cego, xa nos veremos, no outro mundo non terás valor, no outro mundo non terás valor. A ver todo o mundo, por favor. Non quero, quero cacique, non quero, quero cacique. Claro que non. Non xa desexo pero sen rencor, a túa saúde vai esta canción. Cando te vayas nos brindaremos, quero cacique pero con limón.